escola ides construir unha atracción para o voso parque, nesta ocasión unha canastra automática. En primeiro lugar, seguirede os pasos de montaxe con moita atención. Co sensor de ultrasons faredes que a vosa máquina detecte cando unha pelota entre pola cesta e sumos puntos na microbit. Non esquezades programar a microbit para que todo funcione correctamente. Podedes usar a vosa catapulta creada en proxectos anteriores para facer os lanzamentos. Xa tedes a vosa canastra automática.